Ola, que tal? Boas tardes. O rei apela á convivencia e ao diálogo fronte aos extremismos no seu discurso de Nadal. Filipe VI advirte que vivimos unha crise de confianza e chama a superala co mesmo espírito co que afrontamos a transición. O monarca alertou de que a tensión no debate público está xerando fastío. Foi nunha mensaxe no Salón de Columnas do Palacio Real que fixo por primeira vez de pé e na que destacaban as bandeiras de España e da Unión Europea. La tensión en el debate público provoca hastío, desencanto y desafección. Los extremismos, los radicalismos y populismos se nutren de esta falta de confianza. Todos debemos hacer del cuidado de la convivencia nuestra labor diaria. O discurso do rei contou co apoio do PSOE e do Partido Popular. As críticas chegan dun dos socios de coalición de goberno, Sumar, e de aliados parlamentarios dos socialistas como Podemos e o BNG e tamén os independentistas cataláns e vascos. No seu primeiro Nadal como Papa, León XIV retomou a tradición da misa que conmemora o nacemento de Cristo, que oficiara por última vez Juan Pablo II hai xa máis de 30 anos. Un xesto de calado que mostra o pontífice como un cura máis. Foi tras a bendición do Urbi et Orbi que centrou en pedir a paz en Oriente Próximo e o diálogo para a Ucraína. Que la paz de Cristo reine en sus corazones y en sus familias. Aquí en Galicia temos que falar dun accidente mortal. Esta pasada noite boa en Rianxo, un home de 65 anos perdeu a vida cando o seu vehículo colidiu contra un poste de formigón e un muro de pedra. Unha vez no lugar, os equipos de emerxencias xa non puideron facer nada para salvarlle a vida a este. Foi a Bofé a noite de máis emoción pros cativos. Papá Noel e os seus renos traballaron durante toda a noite para deixar os agasallos máis desexados. E cando os nenos despertaron, os xoves saltaron da cama para ver os regalos que lles deixou. E non houbo queixa, na maioría dos casos foron os agasallos que pediran nas cartas a Papá Noel. E despois dunha mañá de moito movimento nas casas, logo de recoller o da cea de onte e de abrir os agasallos, cada vez son máis os que deciden que abonda o traballo e que hoxe cómese fora. Nuns minutos damos máis detalles. E nos deportes o domingo en directo pola G2, todo un Obradoiro Leima Coruña. É un duelo directo entre os dous claros aspirantes para volver á Liga ACB. O Obradoiro xoga na casa, leva 10 vitorias consecutivas. En fronte terá o Leima Coruña, un líder intratable que gañou todos os partidos que se levan disputados. O encontro terá ademais o morbo de ver a Diego Epifanio, exadestrador do Leima, dirixindo os santiagueses. O partido, recorden, o domingo ás 6 da tarde pola G2. E no tempo temos por diante unha tarde de sol, pero ollo, compre irmos abrigados porque as temperaturas baixaron. Poden caer algunhas pingas nas comarcas costeiras do norte e algunha folerpa nas montañas porque a corta está xa nos 600 metros. O rei alerta de que vivimos nunha inquietante crise de confianza e advirte que a bronca política provoca fastío, desencanto e desafección. María Cheda. Si Carlos o rei puxose en pé desta volta e apelou á coraxe da transición para defender a convivencia contra os radicalismos, os extremismos e tamén os populismos. Filipe VI apelou cun ton constructivo á confianza e á vontade dun país como solución para que España avance cara adiante. Dixo, somos un gran país. Ademais, cunha advertencia á clase política. A tensión no debate público provoca desafección. Unha mensaxe de Nadal áxil, dinámica, moito máis breve do habitual e por terceira vez xa dende o Palacio Real. Somos un gran país. Contundente e directo, 9 minutos, 1126 palabras. A máis repetida, convivencia, pronunciouna en 7 ocasións. Pero la convivencia no es un legado imperecedero. No basta con haberlo recibido. Es una construcción frágil. Para evitar que quebre a convivencia, apelou á confianza e ao diálogo. Atravesamos una inquietante crisis de confianza. Los extremismos, los radicalismos y populismos se nutren de esta falta de confianza.
Confianza e convivencia foron o fío conductor dun discurso cargado de mensaxes á clase política. Reclamoulles Especial ejemplaridad e advertiu contra a crispación. provoca hastío, desencanto y desafección. Nas palabras do monarca podemos intuir unha chamada de atención ao risco de que se levanten muros entre os españois. Que en democracia las ideas propias nunca pueden ser dogmas, ni las ajenas amenazas. Que avanzar consiste en dar pasos con acuerdos y renuncias, pero en una misma dirección. Non se esqueceu Filipe VI dos problemas que os cidadáns teñen que afrontar no seu día a día. El aumento del coste de la vida limita sus opciones de progreso. Que el acceso a la vivienda es un obstáculo para los proyectos de tantos jóvenes. E reivindicou a transición como exercicio colectivo de responsabilidade. Aquel coraje, el de avanzar sin garantías, pero unidos, es una de las lecciones más valiosas que nos enseñaron. Durante toda esta mañá houve reaccións dos partidos á mensaxe do monarca. PP e PSOE apoian as palabras pronunciadas por Filipe VI, pero seguimos en directo. María, Sumar e Podemos e tamén os partidos independentistas criticaron duramente o discurso do rei. Iso é, Carlos, hai reaccións de todas as cores, dende o Partido Socialista e o Partido Popular loan a mensaxe do rei Filipe VI. Para a socialista Cristina Narbona hai que destacar dúas palabras: diálogo e convivencia, mentres que os populares fan seu esa mensaxe, fan súa a mensaxe do rei Filipe VI, din que esta é a España que queren, unha España de todos e para todos. Caso ben diferente é a do socio do goberno de Sumar e tamén do resto dos aliados do Executivo, que acusan o monarca de estar dando as costas a unha maioría social. Por certo, que xa ven sendo tradicional, Vox os de Abascal non se pronuncian sobre o discurso do rei Filipe VI. O PSOE valora positivamente a mensaxe do rei e asume o chamamento que fixo o monarca á clase política. Estamos comprometidos, sabemos muy bien que tenemos que trabajar para garantizar la máxima ejemplaridad en la acción pública. Pola contra, o socio de goberno, Sumar, cualifica o discurso de decepcionante, de papel de celofán, dio o líder de Izquierda Unida. Mostró un preocupante distanciamiento de la realidad que vive la mayoría del país. Podemos tamén cree que a Filipe lle quedan moi lonxe os problemas da clase traballadora. Se atreve a censurar a quienes hacen ruido, un discurso que solo sirve para deslegitimar las luchas sociales. A Esquerra Republicana e a Junts ens sembla surrealista. Parécelles surrealista o discurso do rei no contexto do independentismo catalán. En Euskadi, pola súa banda, o PNV aproveita que se cumpren 50 anos da restauración da monarquía tras a morte de Franco para pedir que se reforme a Lei de Secretos Oficiais e se desclasifiquen documentos. Tan importante como respetar las instituciones es conocer la verdad. O Partido Popular asegura que se sente identificado nas palabras do rei. Felipe VI envió un mensaje oportuno, sereno y profundamente necesario para el momento que vive nuestro país, aludiendo a los problemas reales de los ciudadanos. E por iso, din, asumen como propia a mensaxe do monarca. E hai reaccións tamén en Galicia. O PSDG desmárcase de Ferraz. O seu líder, José Ramón Gómez Besteiro, botou de menos referencias á igualdade, á gaza ou á loita contra a violencia machista. Pola súa parte, o deputado do BNG, Néstor Rego, enviou un comunicado acusando ao rei de ignorar os problemas da xente. E a secretaria xeral dos populares galegos, Paula Prado, celebrou nas redes o chamamento á convivencia fronte aos radicalismos. Di que Galicia é un exemplo co seu sentidiño. Esta mensaxe de Nadal do rei pasará á historia como a primeira que fixo de pé, un cambio nas formas que busca darlle máis dinamismo e reforzar ademais a solemnidade do momento. Comecemos polo final. Feliz Navidad a todos. E Guberrión, bon Nadal, boas festas. Felicitación ás linguas cooficiais para rematar un discurso histórico e cargado de historia. Histórico porque é o primeiro que fai de pé, un xesto co que quiso reforzar a solemnidade do momento. E cargado de historia porque se gravou no Salón de Columnas do Palacio Real. É un dos espazos con maior carga simbólica da residencia oficial e foi testemuña de moitos fitos do país. Hace 40 años, en este mismo Salón de Columnas del Palacio Real de Madrid, se firmó el tratado por el que ingresamos en las comunidades europeas.
Para o discurso máis breve, o rei escolleu unha imaxe sobria pero coidada, traxe azul mariño, camisa branca e gravata en ton terracota. A súa esquerda as bandeiras de España e da Unión Europea, a dereita símbolos do Nadal. O final serviu para repasar a actividade da familia real este ano. A mensaxe pechouse co lema Servizo, Compromiso e Deber, unha declaración de principios que resume o papel institucional da Coroa. A familia real tamén está felicitando o Nadal con esta mensaxe en redes sociais, un vídeo que comeza nunha árbore que nos leva a unha foto dos 4 membros da Casa Real. O rei Filipe VI e a raíña Leticia aparecen noutra imaxe posando ca princesa Leonor e a princesa Sofía en plena natureza. Ben, as mensaxes e felicitacións de Nadal son unha tradición nas monarquías europeas. Tamén os xefes de goberno aproveitan estas datas para dirixirse á cidadanía. A familia real británica sorprendeu esta noite boa con este concerto de piano man a man de Kate Middleton e a súa filla no castelo de Windsor, deixando unha imaxe que pasará á historia. En particulier en Ucrânia. Ucraína foi un tema recorrente nas mensaxes deste Nadal, como neste que vemos de Filipe de Bélxica, destacou a importancia da unidade en tempos de incerteza. Ali en Ucraína viven o cuarto Nadal en guerra e o presidente Zelensky pediu que se cumpra o desexo compartido de paz e que volva un Nadal con reunións familiares. En Italia, a primeira ministra fíxose viral nas redes sociais cunha mensaxe de Nadal na que defende a tradición do Belén porque conserva valores, dixo, e afonda nas raíces. E do outro lado do Atlántico, o presidente dos Estados Unidos participou no centro de chamadas onde os nenos preguntan por Papá Noel. Díxolles que está vixiando para que non se infiltre un Santa Claus malo. E despois afondou na confrontación política o desexar boas festas a todos, incluída, dixo, a escoura da esquerda radical en alusión aos demócratas. O Papa pediulles a Rusia e máis a Ucraína que dialoguen para acabar ca guerra. Foi na Basílica de San Pedro e ante 7.000 peregrinos no seu primeiro Urbi et Orbi. O pontífice implorou pola fin de outros conflitos como os do Líbano, Palestina e Siria. León XIV celebrou a misa de Nadal, algo que non oficiaba un Papa desde o ano 1994. Javier Romero. Sí, na bendición Urbi et Orbi, o Papa León XIV falou da importancia, da necesidade de axudar as persoas máis vulnerables como os migrantes. Tamén falou de diálogo, de responsabilidade para conseguir a paz en todo o mundo. Dixo que isto é necesario tanto en Ucraína como en Gaza, como en todos aqueles lugares onde hai conflictos, desde Asia, pasando por América Latina e África. León XIV, ademais, mesmo citou un poeta israelí que promoveu a reconciliación con Palestina e pediu empatía e solidaridade con quenes sufren. Per il martoriato popolo ucraino. Trovino il coraggio di dialogare in modo sincero, diretto e rispettoso. Non lasciamoci vincere dall'indifferenza verso chi soffre. Feliz Navidad! La paz de Cristo reina en sus corazones y en sus familias. Tamén houbo misa de Nadal en Santiago, presidida polo arcebispo Francisco Prieto. Foron moitos os que se chegaron ata a catedral e tamén puideron ver o botafumeiro en movimento e a procesión do Cabido. A cidade palestina de Belén volveu celebrar o Nadal despois de 2 anos en facelo pola ofensiva israelí en Gaza. Milleiros de mozos fixeron soar os tambores e as gaitas na Praza do Pesebre, recuperando unha tradición ausente desde 2003 e que ten un gran simbolismo xa que a tradición cristiá sitúa ali o nacemento de Xesús. Tamén en Siria os cristiáns celebran o Nadal vixiados polas forzas do novo réxime islamista que practica unha tolerancia aparente sobre as minorías religiosas.
O líder do PP, Alberto Núñez Feijóo, remitiulle á xuíza da DINA as mensaxes intercambiadas co entón presidente autonómico de Valencia. Neses documentos pode comprobarse que Mazón intercambiou WhatsApps con Feijóo desde as 20:08 ata as 11:29 da noite do día 29 de outubro do 2024. Desmarcado de Feijóo e agradecido al presidente su rápida actuación para colaborar con la comunidad. O Camiño segue batendo marcas de peregrinos e notase tamén na rede de albergues do Xacobeo. Entre xaneiro e novembro sumaron 261.000 pernoitas. Mar Novas. Si así é no verán, pero tamén no inverno, non importa o tempo meteorolóxico, os camiños a Compostela seguen gañando adeptos e batendo marcas tamén neste 2025 que está a piques de rematar, faltan tan só uns días. A ocupación dos albergues da rede pública, como este do Berbés, en Vigo, é un bo indicativo, creceu máis dun 3% entre xaneiro e novembro. Suman 271.000 noites, que son 8.000 máis que no mesmo período do ano 2024. A maior demanda é do camiño francés na provincia da Coruña, seguido do portugués pola de Pontevedra, que foi o que experimentou o maior crecemento en termos absolutos. Os peregrinos escollen sobre todo os meses de agosto e xullo, pero a media de maio a setembro é de máis de 30.000 noites. Tamén abril e maio foron meses de moi boa ocupación. Unha incidencia na estación de Chamartín en Madrid mantivo paralizada a circulación da alta velocidade durante a mañá. A avaría solucionouse en pouco máis dunha hora, pero os trens foron acumulando atrasos. Entre os afectados houbo un AVE a Galicia que saíu con 40 minutos de atraso. Por ahora tenemos esperanzas de que salga a tiempo. Que había una incidencia, pero tampoco han sabido decir qué trenes estaban afectados ni nada. Y nada, ahora a ver si el tren sale en hora. Es un servicio de atención ao cliente e estás ali, pulsa número 1, pulsa número 2, pulsa número 5 e cando acabas de pulsar non resolviches nada, entón é terrible porque non só se perde o contacto humano, sino que tamén perdes un montón de tempo. Desespéranos cando temos que entendernos con ela, pero máis vale a facernos porque a inteligencia artificial é xa imposible de esquivar. Por iso é importante aprender a usala ben e tomar certas precaucións para que a convivencia sexa máis segura. Marca o Vigo 1 a 1 los números del DNI o del contrato. Pasamos por esta frustración a miúdo, chamas a atención ao cliente e tes que entenderte cun robot. Te piden un montón de datos que non sabemos que hacer e non nos hacen la llamada directa, ¿no? A min cóstame, os máis maiores xa nada, quedan apartados totalmente desto. Non é frustración, é directamente enfado, porque digo, bueno, este mundo onde imos a parar? Por lei temos dereito a que nos atenda unha persoa. Teñen dereito, conforme a nova lei de servizos de atención á clientela, a exixir a solicitude dunha intervención humana. En todo caso, máis aló de 3 minutos, os sistemas automatizados non poderán utilizarse. E como consumidores tamén a miúdo botamos man destas ferramentas de intelixencia. ChatGPT, Gemini, sobre todo para traballos de clase, cosas así parecidas. Y Skyscanner muchísimo, para vuelos, Trendline, para los trenes. Para ver qué sale más barato, en dónde comprar. Xa é imposible vivir sen elas. Ya no hay marcha atrás. Es necesario hacer un esfuerzo de educación de todos los consumidores. Dan recomendacións para usar estas aplicacións, por exemplo, fiándose o xusto delas. Normalmente utilizo para comprar la otra aplicación y lo compro desde la web oficial. Cerciorarme de que sea real lo que ponen las páginas web. Porque as respostas que nos dá a IA tamén teñen detrás os seus nesgos e condicionantes. Un home perdeu a vida onte a noite. Aquí neste punto estamos no lugar das Cortes de Arriba, en Rianxo. O seu coche bateu contra este poste de formigón e o muro de pedra que hai a continuación. Nuns minutos contamos máis detalles deste suceso que ocorreu en plena Noiteboa. E falando de tráfico, o novo ano trae cambios. Un dos máis importantes é a baliza V16, que será obrigatoria para sinalar aquelas averías en lugar dos triángulos que usamos ata o de agora. E ollo porque o chaleco reflectante seguirá sendo obrigatorio. Ademais, entran en vigor as zonas de baixas emisións nas cidades de máis de 50.000 habitantes, o que implica restriccións á circulación de algúns vehículos. E outro dos cambios anunciados é o seguro obrigatorio para os
os patinetes eléctricos, pero acaban de adialo porque o Consello de Ministros aínda non deu aprobado o regulamento. Por mor do aumento e a normalización dos patinetes e as bicicletas eléctricas para a mobilidade urbana, xurdiu a obrigatoriedade de ter un seguro de responsabilidade civil. A xente terá que ter un seguro para o seu tipo de patinete, bicicleta eléctrica, marca e modelo con número de serie, no caso de que teña matrícula, pois facemos un seguro de responsabilidade civil no que cubre uns importes cos danos que se cubren a terceiros. Estaba previsto que a nova Lei 5/2025 entrara en vigor o 2 de xaneiro, pero aínda está pendente de que o Goberno de España aprobe o Real Decreto que regula a norma, segundo informou a DXT. Ademais, será obrigatorio inscribir todos os vehículos de mobilidade persoal no rexistro de vehículos, un trámite que se fará telemáticamente na sede electrónica da DXT, unha norma que está ben vista polos peóns. Sí, por seguridade, por suposto. A ver, a mí me parece bien, me parece un peligro primero para ellos y segundo para los conductores, porque es que se cruzan sin aviso, no te da tiempo ni a frenar. Se é un vehículo, inda que non sea un vehículo a motor, entendes? Pois o lóxico é que teñan seguro, por eso é que vayan ben, porque se ten un accidente a quen lle reclamas. Ademais, Tráfico obriga a levar nestes vehículos de mobilidade persoal o chaleco reflector posto, igual que os peóns que circulan polas estradas en beirarrúas. Estamos repartindo uns chalecos para concienciar aos peatóns que camiñen pola vía desa necesidade de facerse ver na carretera, de facerse ver para os condutores, a advertir ao resto de condutores que circulan pola vía de que hai un peatón nesa vía. Unha avería nunha tubaxe deixou varias zonas da Coruña e de Culleredo sen auga durante varias horas. A empresa en Malsa actuou de inmediato e, como poden ver, seguen arestora traballando nas súas labores para solventar o problema canto antes. De contado, ampliámosles máis detalles do sucedido. Os amantes da neve están de sorte. Hoxe, día de Nadal, 25 de decembro, a estación de Cabeza de Manzaneda está aberta ao público. E son moitos os que decidiron cambiar a comida de Nadal por unha xornada esquiando. Nun Sintres, neste telexornal, contámoslles máis. Esta foi unha noite boa tráxica en Rianxo. Un home faleceu nun accidente de tráfico esta pasada noite. Sabela Romar. O home tiña 65 anos e acababa de xubilarse hai só uns meses. Ía só no seu coche onte a noite, sobre as 9:30, circulaba por esta estrada. Estamos na zona das Cortes de Arriba, en Rianxo, na estrada DP 3301. Ía nun 4x4. Nun momento perdeu o control do seu vehículo e bateu contra este poste de formigón e contra o muro de pedra que hai a continuación. Perdeu a vida no acto. Coincide que hai 2 anos outro condutor, un mozo máis novo, perdía tamén a vida exactamente no mesmo lugar, batendo tamén co mesmo poste e co mesmo muro de pedra. O accidente ocorreu contra as 9:30 da noite na parroquia de Leiro, en Rianxo. Por causas que se descoñecen, o condutor do vehículo saíu da vía e foi bater contra un poste de formigón e o muro de pedra dunha vivenda. Foi un particular quen alertou o 112 ao ver que o accidentado estaba inconsciente no interior do vehículo. Foi aproximadamente ás 9:35 a chamada do centro de emerxencia do 112, na que se avisa que hai un accidente con unha persona que nun principio se daba por inconsciente. Xa de camiño para lá se dá que a persona estaba inconsciente, ademais estaba atrapado no interior, e xa chegado aos compañeros a persona xa estaba falecida. O accidente se produciu despois dunha zona de curvas, foi o primeiro impacto unha salida de vía, o primeiro impacto contra un poste e máis tarde contra o muro dunha vivenda unifamiliar. Ata o lugar do accidente desprazáronse de inmediato os servizos de emerxencia sanitaria, os bombeiros do Parque de Boiro, a Garda Civil e a Policía Local de Rianxo. Cando chegaron non puideron facer nada polo home, un veciño de Rianxo de 65 anos de idade e moi coñecido na zona. Conocido aquí na zona, un axente forestal que leva moitos anos e que precisamente acabara de xubilar este mesmo verán, xustamente. Unha noite boa tráxica nas estradas galegas. 2 homes morreron acoitelados esta noite en Madrid en incidentes sen ningunha relación entre sí. Un deles é un menor de 17 anos que recibiu unha coitelada no peito. Se detiveron 2 homes como presuntos autores do crime. A outra vítima foi un home de 63 anos que tamén recibiu varias coiteladas.
Xa foron dados de alta os 4 veciños da Pontenova que pasaron a noite boa no hospital tras unha intoxicación por monóxido de carbono. Estaban todos dormindo cando os despertou o gato que non paraba de miar. Foi precisamente por iso o que lle salvou a vida. Todas as ventás desta vivenda do lugar de Rececende, na Pontenova, estaban abertas esta mañá ventilando para que quedase ben disipada a elevada concentración de monóxido de carbono que había no interior do edificio. Unha casa da que esta noite boa foron evacuadas 4 persoas en ambulancia e levadas ao ULA por unha posible intoxicación de monóxido de carbono. O veciño de aquí chamoume que había ali, bueno, que estaba a Guardia Civil, que estaba Protección Civil, que estaba a ambulancia, que debía pasar algo raro. Levanteime, fun con el hasta ali, e simplemente eso que nos dixo a Guardia Civil, que parecía que tuvera unha intoxicación con algunha estufa de combustión ou algunha estufa de gas. Creo que entendín que parece ser que o gato foi o que se deu conta. Non sería a primeira vez que un animal salva a vida dos seus donos. O que vim comentar co gato que moullara o 112 recibiu aviso ás 12 menos cuarto alertando de 4 ocupantes da vivenda que tiñan os mesmos síntomas, mareos e náuseas. Co cal xa se decidiu que a causa podía estar nunha intoxicación por monóxido de carbono, posiblemente procedente dunha cociña ou dunha estufa de gas. Dixen que por un estufa, non sei que foi, que non parei con ele, xa. Os bombeiros insisten en que sempre hai que ventilar cando usemos unha fonte de calor que empregue oxíxeno para quentar un espazo. Houbo 2 policías feridos e 2 detidos nunha pelexa grupal en Campañó, en Pontevedra. Uns individuos da zona enfrontáronse primeiro cun grupo que celebraba a comida de Nadal da empresa e despois ca propia policía. Víase vir, porque segundo se comenta ían buscando folía de arremeteron contra un grupo que celebraba a festa de Nadal da empresa. Algúns se conocían porque parece que tiñen algunha cousa entre eles e vividos que estaban algúns deles. Estuveran comendo e depois acercáronse a un segundo establecimiento a tomar unhas copas, tal. E os outros que entraron así a saco, que viñeron empezando, vos non sodes daqui, porque tal, a puñetazos con uns, con outros. A ver, un despropósito, vamos. Viñan buscando eso, pelea. A pelexa empezou na praza central de Cabaleiro, onde se concentran os locais da hostalaría da parroquia e desprazouse despois ata o campo da festa. Aí houbo de todo, mesmo golpes contra a propia policía. Daban a diestro e siniestro á policía. Patadas, o primeiro que pillaban por banda levaba, e incluso a un meterono dentro do coche e oías aquí blum, blum, puñadas dentro do coche, puñetazos. Estaban fora de sí totalmente. O saldo, 2 detidos e 2 policías feridos. Mallaron cun puñetazo nun ollo un dos policías, tiveron que proceder a detelos nunha situación moi complexa onde tivo que facerse uso da pistola eléctrica en contacto directo para producir unha descarga e que deixaran de agredir os policías. Un dos axentes con máis de 30 anos de servizo está de baixa. O sindicato CEP toma esta agresión como exemplo para denunciar a falta dunha unidade de prevención e reacción en Pontevedra para actuar en situacións deste tipo. Hai preocupación no barrio Vigués de Coia pola presenza dunha narcocasa ocupada que está xerando inseguridade. Os veciños din que sofren graves problemas de convivencia. Conviven con ruídos, ameazas e liortas a calquera hora do día, segundo asegura un grupo de persoas que reside ao carón desta suposta narcocasa ocupada no barrio Vigués de Coia. Unha das afectadas chegou a xuízo para denunciar as ameazas que sofre e pediu unha orde de afastamento. Me acusaron de haberles matado un gato, entón empezó, pero la cosa empezó durísima, ¿no? Con amenazas de muerte, con intentos de agresión, tirar cristales a mi casa. Os veciños din que a presenza policial conseguiu frear un pouco a situación, pero o conflito continúa, mesmo entre os que ocupan a casa. Conflitos aquí, continuos gritos, ahora está todo parado porque hace 2 días falleció un chaval de 24 años en esa casa por pastillas y consumición. Y esto se está disparando. Para acabar co problema, piden ao dono da vivenda que se implique. Que intervenga el propietario, que es un caras, que no quiere saber nada de la casa, porque yo hablé con el hermano y dice, no, la damos como muerta.
Mentres non se resolve a situación, os veciños crearon un grupo de WhatsApp por se algún necesita axuda. Unha avaría mantivo unhas horas sen auga varias zonas da Coruña e Culleredo neste día de Nadal. A orixe está Cintia Piñeiro na rotura dunha tubaxe. Sí, efectivamente, unha variada tubaxe aquí diante do Alcampo deixou varias zonas da Coruña e de Culleredo sen auga. Todo parece indicar que a incidencia se deu ben cedo pola mañá, polo que estas zonas estiveron como aproximadamente un par de horas sen auga. Afortunadamente xa se restableceu o suministro. Iso sí, a empresa Emalsa deberá permanecer aquí durante toda a xornada de hoxe para solucionar o problema da avería canto antes. Ademais, lembramos, esta zona precisamente non perdona porque nestas datas festivas, precisamente o ano pasado, diante do aparcadoiro, acontecía algo similar. A primera hora de la mañana de que hubo una rotura, que estaba saliendo bastante agua. Por aquí confluyen muchas tuberías principales que suministran a la ciudad y vinimos a actuar. Cortamos en principio todo el suministro en la zona para localizar la rotura. Ya ha sido localizada, estamos trabajando ya en la reparación y ya le hemos dado agua a todos. Ya no ha quedado nadie afectado por el corte de agua. Y unos calcetines, un libro de flores y una pelota. Un libro electrónico, un balón de baloncesto. ¡Qué bonita! Son os nenos falando dos agasallos que lles deixou Papá Noel esta noite. Nuns minutos escoitaremos e veremos tamén se lles deixaron todas as súas peticións. O frío instalouse estes días en Galicia, xustamente na montaña de Lugo e Ourense. Están en aviso amarelo por baixas temperaturas, pero os amantes do esquí encontraron hoxe en Manzaneda o seu paraíso, non, Andrea? Sí, efectivamente, bastante ambiente hoxe aquí en Cabeza de Manzaneda. Moitos decidiron mudar a comida de Nadal por unha xornada na neve e que hoxe a estación ten abertas 9 pistas e hai 6 kilómetros esquiables. En canto ás temperaturas, aquí as máximas son de 0 graus e as mínimas de -5, porque hai un descenso notable en toda a nosa comunidade. Moito ollo nas provincias de Lugo e de Ourense porque temos activado un aviso amarelo por baixas temperaturas, o que vai provocar que descenda a cota da neve. Andará polos 600 metros, polo tanto vai nevar esta noite probablemente en zonas como a Cañiza ou o Rodeiro. Polo tanto, esta xornada de Nadal, moita roupa de abrigo, pero sobre todo moita precaución nas estradas. A neve chegou a Manzaneda e con ela os practicantes de deportes de inverno. Os máis madrugadores xa estaban nas pistas a primeira hora para gozar deste día de Nadal. O que pasa é que hoxe ser Nadal pois vai haber pouquiña xente. Pero bueno, hai que aproveitar que por fin chegou a neve en Nadal. Hoxe decidimos non salir e aproveitar ben o día, que aquí non é sempre habitual, entón hai que aproveitar ben. Decidimos vir porque fai un sol radiante, un día perfecto para esquiar e a tope. La verdad que esta temporada empezó prontísimo, estamos súper contentos y aprovechar el día. Esquiadores, amantes do snowboard, nenos en trineo ou xogando coa neve trataban de sacar o máximo partido ás 9 pistas e máis de 5 kilómetros para esquiar dispoñibles nesta xornada na única estación de montaña galega. Hay que gestionar un poco el drama con la familia de faltar hoy por Navidad. Yo le dije, mami, lo siento, piensa que me casé con la nieve y cosas que pasan, pero nada, si gestionas bien el drama, hoy es un día para disfrutar. Íamos aquí a pasar o Nadal ca familia, aproveitando antes de comer, esquiar un pouco. A mí me parece mágico ver el paisaje así nevado, es la Navidad personificada. Con 4 remontes funcionando e neve de ata 25 centímetros de espesor, as previsións meteorolóxicas para a montaña ourensa apuntan a que este venres manteránse as temperaturas mínimas moi frías. Papá Noel non deixou de traballar cos seus renos e volveu facer maxia. Estivo repartindo agasallos durante toda esta noite. Cada caixa era un misterio e moitos desexos acabaron converténdose en realidade. Os máis pequenos, unha vez máis, foron os protagonistas da xornada. Así atopaban as pegadas de Papá Noel Manu e Maia. Mira as huellas de Papá Noel. Madrugadoras tamén Claudia e Sara. A sorpresa comezaba ao abrir a porta. ¡Guau! ¡Ya, te mucho! ¡Regalos! Todo é o
Ás veces o papel resístese. Todos sabemos que acaba polo chan como se fose un confeti xigante de Nadal. Unha proba oficial de que a ilusión pesa moito máis que a orde. Cada caixa é unha pequena misión segreda por descubrir. Pero que manda el unhas mallas para xogar ao baloncesto. Mira o vive de teu Lucas. Hoxe a maxia non está só nos agasallos, senón nesas facianas que fan crer que o mellor truco do home de vermello non é só repartir xoguetes, tamén emocións. Mira a flor, que guai. Guau, pedías isto? Sí. Sí? E son como os que querías? Sí. Pero puxemos o despertador para poder vir a abrir todos os agasallos que Papá Noel nos deixou, todos xuntos e poder disfrutar pois máis en familia e facer un día especial. Entre as sorpresas, o caos e a felicidade, xorden as panxoliñas improvisadas para despedir a ese Papá Noel que tan ben se portou e que colle vacacións ata o ano que ven. Por mi murito, era un camino de veres. A estas horas moitos estarán xa reunidos gozando do xantar de Nadal, pero non todos estarán na casa. Parece que vai gañando adeptos iso de xuntarse para comer, pero fora. Esther Vázquez. E agradeceo sobre todo a quen lle toca poñer a casa, cociñar e recoller. Coa resaca da cea de Noiteboa e dunha mañá de moito movimento polos agasallos, son cada vez máis os que deciden tomar o resto do día libre e xuntarse para celebrar o Nadal, pero fora da casa, nun restaurante. Así aseguran ter espazo abondo para xuntarse, aínda que señan moitos, teñen menús especiais de celebración e aseguran sobre todo desfrutar todos por igual da festa, liberados do traballo que dá montala na casa. Son datas para xuntarse e dá traballo. Sí, que dá traballo. Somos como 14 personas e xa está ben. Noche buena unha, Navidad outra, Vindar outra. Pódese repartir o traballo de recibir, pero tamén hai quen planta e decide celebrar fora. Neste restaurante levan 12 anos organizando a comida do Nadal e van a máis. Familias que se juntan, e xente que cada ano vai repetindo, e bueno, é o que estamos facendo, pero sigue aumentando todos os anos. Familias como a que reservou este comedor onde xuntarán ata 40 persoas. Nas casas é imposible, entonces é un día que buscan para xuntarse, se alivian de ter que cociñar nas súas casas, que é un problema agora grande, e ven para aquí, pois ten todo preparado, séntanse, comen e se marchan todos tranquilos. Aquí traballan cousa de 20 persoas para atender a algo máis de 250 comensais. É un día moi especial para nós e máis para a xente que ven. Estamos a traballar, pero todo gusto. E menú tamén especial e pechado para poder organizar mellor o servizo, leva todo incluído e din que vai ben axustado de prezo. Pero bueno, estamos en Navidad, entonces ninguna cousa sale económica, pero sale un precio pues, razonable. Ten un custo de 60 euros e un valor que cada quen medirá segundo o liberado que quede para celebrarse no estrés e o traballo que dan estas festas. Hoxe é día de festa e familia. Para case todos, ese case, hoxe acudiu ao traballo con algo de sono, pero con profesionalidade e bo humor, porque a alguén lle ten que tocar traballar cando o resto descansa ou... As emerxencias non entenden de días festivos, así que aos bombeiros hoxe lles toca estar atentos, mentres os demais gozan do día de Nadal. Pero eles tómano con filosofía, porque a falta de familia de sangue está a familia do traballo. Un pouco fastidiado por non estar na casa con neno, hoxe un día que hai regalos, estas cousas, pero bueno, aquí levamos ben, normalmente é un día máis tranquilo. Outro que non descansa hoxe é Manuel, sempre disposto a servir café nun día con poucos bares abertos e moita necesidade de cafeína. Fixámoslo toda a vida abrimos o día de Nadal e o día 1. Lo agradecemos porque nada máis que pensamos en levantarnos e venir a tomar el café. Ese o que ten sede e o coche tamén están os traballadores das gasolineiras que aguantan o tirón con resignación e profesionalidade. Ya que no se puede estar en casa, pues está en el trabajo. Eso está bien igual. E como cada xoves dende hai 50 anos, a Rosa tocoulle cociñar uns callos ideais para a resaca da Noiteboa. Claro, fago todos os jueves de diola, pero o jueves ainda fago 2 potas. Pero hoxe, como é día festivo, fixen isto para os callos, ou para tapa máis para quen nos quira comer. Nós traballamos sempre, nunca levamos 50 anos aquí.
E nunca fichamos, nunca. E tamén estamos nós, os dos medios de comunicación, pendentes dunha actualidade que non entende de calendarios. Efectivamente, a actualidade non descansa, hai que informar as galegas e os galegos e hai que estar aquí para traballar como todos os anos. E aquí seguiremos o resto da xornada, desexando non darlles malas noticias nun dos días máis especiais do ano. As vacacións de Nadal son unha das épocas máis familiares do ano, así que a nosa plataforma xabarín.gal o que fai é propoñernos unha programación especial para estes días. Cantamos chorreises do Kikiriki. Se non nos das nada, dormimos aquí. Enxoliñas e tradicións cos bolechas. Aventuras de Nadal. Superheroínas espaciais. Criaturas das neves e personaxes inesquecibles. Toda unha programación especial que podedes explorar na plataforma xabarín.gal. Hey! Hola, bon Nadal! Con Braulio arrancamos unha viaxe musical polas tradicións e as celebracións de Nadal por toda Galicia. Cantos de reis, danzas, ranchos, en os bolechas cantan o Nadal. Paddington! O oso Paddington tamén vos agarda con outra historia que algo ten que ver cunha carta a Santa Claus. Que lle pasará? Pois podedes averigualo e xa de paso descubrir a nova superheroína. Betty Atómica, unha heroína espacial que cos seus amigos Sparky e X5 tentarán con moita risa salvar a galaxia. Pero ademais de series, podemos gozar de unhas vacacións un montón de películas. Viaxaremos a un mundo fantástico nunha emocionante película que gañou varios premios en moitos festivais internacionais, O neno e a besta, anime xaponés para non perder. E isto é especial. Na Noite de Reis, unha historia chea de intriga. Wallace e Gromit, un asunto de pan ou morte. Unha curta que foi candidata aos Óscar e mesmo gañou un premio BAFTA a mellor curtametraxe. Xa vedes en xabarín.gal, o Nadal é unha aventura. Para os máis pequenos, pero para toda a familia, nesta noite de Nadal estreamos un programa que é inédito na televisión, é un talent show para descubrir o mellor dúo da historia. Os mellores dúos da historia chegan a Sálague. Rocío Jurado con Aguafami. Tu amor creció como una ola. Juan Pardo con Polanco. Xuntos los triunfos e xuntos los fallos tamén. María Dolores Pradera con Alba Navarro. Yo no sé cómo voy a pagarla. Manolo Escobar con Noli. Sara Montiel con Tania Camaño. E Peret con Dani Gijirey. Ay, pobrecito como tú, que no sabe ni la U. Contamos cun xurado exixente. O barítono Borja Quiza, a polifacética Fátima Pego e, atención, Vanessa Escobar, a filla de Manolo Escobar, acompañados esta noite dun padriño moi especial. Esta noite, no teu fogar, a Galega. Fantástico, ben, e agora se lles parece amosámoslle dende este plato da Galega tamén o que pasa fora. Vemos cunha mirada rapidísima, grazas ás nosas cámaras que poden consultar na web, temos Pedra Fita, Manzaneda, si vemos ali toda a mañá, falamos de cota de neve nos 600 metros durante esta madrugada, pouca neve vai caer na montaña, pero teña precaución a hora de conducir pola área da Serra do Subido, por exemplo, pero a neve vai continuar acumulada durante estes días, e miramos cara a outra banda, e desta volta pois vemos a Coruña con ceo despexado ese anticiclón que nos acompaña con ese tempo que se vai asegurar nos vindeiros días. Xa bastante adianto lles fixen, pero antes temos que falar tamén do que vai pasar esta tarde, unha tarde que teremos luminosa, pero ollo porque aínda temos algo de inestabilidade, xa sabe que se está a mover unha baixa que vai descender despois por Portugal, cara ao sur da península, e a nos seu transcurso aínda nos pode deixar pois algún chubasquiño aí no terzo máis norte, no litoral, e temos logo pois esas folar
carpas que aínda poden caer nesas zonas de montaña. Polo demais, xornada luminosa, perfecta para xogar con eses xoguetes fora da casa, iso si fría, con temperaturas máximas que están en descenso e acompañados tamén por esa circulación de norte. Lugo está nos 8 graus, tamén Santiago nos 8 graus e a Coruña chegou pois aos 10 graus. Se lles parece, en canto rematen os deportes, falamos un poquinho máis devagar do tempo. En Huelva montaron o Belén con pezas de Playmobil, é o máis grande de España e está formado por máis de 100.000 figuriñas. Non lle falta detalle nos seus 140 metros cadrados. Papá Noel xa descansa de novo na súa casa despois dunha noite repartindo agasallos sen descanso, pero todo esforzo é pouco se a recompensa son as caras de emoción e ilusión dos máis pequenos hoxe cando abriron os agasallos. Con estas imaxes terminamos. Que teñan un feliz día de Nadal. Ata loguiño.